entre un de los que hay mismo, pero también podemos decir lo que pensamos, porque está claro que estás a trabajar muchísimo en luchar contra este machismo. Tenemos que intentar luchar somos nosotros, tenemos que luchar somos nosotros, no podemos esperar que lo de la persona. Entonces, también me da verdad que si nosotros respondemos, se ven que nunca hablamos conformes, también hay una manera de que se mude ese trabajo, ¿no? No sé si hay algo más que me queréis comentar. Xa como o teu traballo de docente, recibiches algún ataque por ser muller? Non, eu como docente dixo moitas veces. A mí esta consellería, eu considero, non percibín que sempre me valorou. Nunca percibín nada diferente. Vamos, algo diferente que non sei se existe. Tamén pode ser que este percibir unha cosa e que sempre pode existir o que eles tenen, o que pensan por atrás, non? Non sei, eu percibir, nunca me senti, vamos, infravalorada. E por parte do alumnado? O alumnado, eu, ao mellor é cousa miña, eso é, normalmente eu entendo moi ben o alumnado, pero bueno, nunca me sentí que o alumnado me fixera comentarios machistas, si entre eles o mellor se poden escoitar cousas, pero iso tamén depende moitísimo da confianza que eu desde na clase, non? Pero bueno, a miña misión, cando escoito cousas así, tamén tampouco quedo calada. Normalmente, pues, a miña misión tamén é, no seu inicio, frenar eso. Momento que eu freno xa, preciso que dai. Normalmente, no meu alumnado, pois, polo ciclo formativo, que se trata de saberes de soldadura, o alumnado, a súa maioría, pois, son homes. A ver, neste curso, pois, temos dúas rapazas. No primeiro curso que eu vi neste centro, tamén recordo que tínhamos tamén unha rapaza que estaba matriculada no ciclo, en primeiro. Sí, bueno, Begoña. No, que a rapaza ten unha irmá aquí no centro, que lle pregunto ás veces por ele, me dixo que estaba traballando de cociñeira. Aquí había unha rapaza en primeiro, cando vim aquí. Non chegou a rematar o ciclo, neste momento, non me sabe o nome, pero o nome, perdón, pero sí que aquí houve unha rapaza matriculada en primeiro de soldadura, o curso que eu cheguei aquí. Supoño que ver de primeiros non sabe, pero estas alumnas tuveron algún problema cos demais rapaces? Nada. A ver, os típicos comentarios que moitas veces, ás veces, pero claro, broma, porque é que se levan de maravilla, están super integradas con rapaces, a interacción entre eles é fabulosa, é o que eu percibo. Elas están, por lo menos, é o que vos digo, están encantadas, como están vivindo elas. E nada se inventaba. A mellor poden facer comentarios, pero se fa un comentario xa se están rindo cando están facendo. A mellor cando freno alguna cousa e digo, ah, por que temos que levar os outros a barra tal e unha leva? Pero xa os tais eles mesmos están xa comentando e xa están rindo porque están dicindo, ahora Pilar é cando nos vai a dicir, xa o favor, xa. Xa se ve que iso é totalmente